Conseguiche falar con ela ou non? Sí? Perdón, é que tiñamos un problema coa concelleira que nos falta, que quedou pechada. Xa está? Se solucionou? Vale. Fochetino. Nada, unha broma. Bueno. Benvidos e benvidas a esta nova sesión plenaria. Perdoade por este pequeno incidente. Pero, bueno, vamos a comezar a sesión. Sabemos que traemos un único punto da orde do día, que é a proposta de Alcaldía de modificación orzamentaria do suplemento de crédito financiado co remanente líquido de tesourería. Simplemente explicar que o remanente, para que nos entendamos, son os aforros dos que dispón o Concello. O suplemento de crédito é para pagar a débeda bancaria, xa o explicamos no pleno anterior, que é o paso necesario para poder gastar o aforro que queda. Non explico nada máis polo momento, doulle paso á concelleira para que defenda o punto. Moi boa noite a todas e todos. Bueno, hoxe volvemos a traer este punto a pleno, xa que consideramos que é algo completamente fundamental para o futuro de Cangas. É o primeiro paso para que por primeira vez o Concello quede sen débeda. E iso significa ter moita autonomía, estabilidade e capacidade real de investimento. Por iso, hoxe volvemos a traer esta aprobación dunha modificación orzamentaria que é imprescindible, que é aplicar o superávit ao aforro 2024 para amortizar a débeda municipal. Pode parecer un trámite moi técnico, pero é un paso moi importante para Cangas. Esta proposta, en primeiro lugar, é unha obriga legal que está recollida na Lei de Estabilidade Orzamentaria e que esta obriga a destinar o superávit á reducción da débeda. Cangas pechou 2024 con superávit e cun remanente positivo, polo que o seguinte paso é poñer fin á débeda municipal. Que ten isto realmente de importante? Mentres exista esta débeda, non se poderán empregar os cartos que o Concello ten aforrados en novos investimentos. Por iso, pagar agora para nós é o primeiro paso para poder investir. Cada euro que destinamos a amortizar agora mesmo esta débeda, podemos mañá dedicalo a mellorar servizos, infraestructuras e en sí a calidade de vida da veciñanza. Bloquear este trámite, como ocorreu no pleno anterior, non é aforrar, simplemente é paralizar. Mantén inmovilizados máis de 1,5 millón de euros que poderían financiar proxectos prioritarios xa no 2026, que, como xa sabedes, para o Goberno a prioridade é clara, a humanización integral da Avenida de Bueu, que mellorará servizos, beirarrúas e mobilidade. Dende o inicio deste mandato, o noso obxectivo foi sempre moi claro: poñer orde nas contas, cumplir coas obrigas e recuperar a estabilidade económica. E hoxe podemos vir aquí explicando que deu resultado. Agora queremos converter toda esa estabilidade en investimento real, en proxectos útiles para toda a veciñanza. O que se trae hoxe non é unha proposta política, senón un acto de responsabilidade. O expediente conta con todos os informes de intervención e tesourería e é imprescindible para poder empregar todo o aforro municipal. Por iso pedimos o voto favorable. Isto non é un cheque en branco, é permitir que Cangas use os seus propios recursos para mellorar. Aprobando esta medida, Cangas entrará nunha nova etapa, sen débeda, con contas ordenadas e con capacidade plena para investir no seu futuro. E ese debería e ten que ser o obxectivo non só do Goberno, senón dos 21 concelleiros e concelleiras. Ata de agora, nada máis. Grazas. Ben, abrimos entón a primeira quenda de intervencións con turnos de 5 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Sagrario. Turno para o Partido Popular. Pechas, se queres engadir algo no primeiro turno. Simplemente dicir que oxalá poidamos poñernos de acordo en algo tan importante
como isto é que realmente a negociación ven agora, as propostas veñen agora e para nós o traballo de negociación, o traballo da oposición ven tamén agora. Vos durante todos estes meses estivestes traendo a este pleno unha serie de investimentos que queridas que se fixeran. Este é o paso para poder facelos efectivos. Entón, nada máis, espero que se vote favorable. Grazas. Abrimos entón a segunda quenda de 3 minutos esta vez. Volvo a dar as palabras, señora Prieto, señora Portas, Sagrario. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Eu creo que estamos seguros que por parte deste goberno o que estamos buscando é o interés da cidadanía do pobo de Cangas. Por iso, tal e como nos comprometemos, polo interés xeral do pobo de Cangas, da Pedra Alta, por parte deste Concello e deste Goberno, comprometémonos a redactar un proxecto de humanización e utilizar o remanente, si se aproba, en parte para Pedra Alta. Polo de agora, nada máis. Turno para o Partido Popular. Pecha entonces a propoñente. Ben. Pois eu creo que os argumentos están máis que claros. Me parece extraño que a oposición non quixese manifestar nada a maiores neste pleno extraordinario. Vou a facer un último alegato ao sentido da responsabilidade política. A veces tamén a esa altura de miras que a veces evocamos. Eu creo que este momento, eu estou segura de que as palabras que diga agora pois non van a modificar o sentido do voto, porque xa evidentemente que o traedes decidido, aínda que non o vaiades a defender, pero sobre todo vou vos a dar 3 razóns fundamentais pola cais podedes votar a favor ou abstervos, que tamén para o caso sería suficiente. Pídovos que apoiades esta proposta do Goberno por un sentido da moral, porque realmente con esta decisión vos tedes está na vosa man bloquear ou non 1,5 millón de euros para o investimento de Cangas. Pido tamén polo respeto que lle debemos dende a corporación ao pobo que representamos, ao pobo de Cangas, aos veciños e as veciñas que confían en nós cada vez que cada 4 anos veñen as eleccións e nos escollen a calquera un de nós, pensan que logo vamos a actuar con seriedade polo seu ben, non polo noso ben a nivel partidario. E por último, pídovolo simplemente polo amor que estou segura de que todos e todas lle temos ao pobo. E este é o momento realmente de demostralo. Quer dicir, é liberar algo que sin ningunha discusión, non admite ningunha discusión, que isto de ningunha maneira pode perxudicar a Cangas e si o pode beneficiar, pero ampliamente ademais. Non se me ocurre ningún argumento de peso para votar en contra. Se logo no futuro nos non fóramos capaces de cumplir algo do comprometido, teredes a oportunidade de botársenos encima, de castigarnos como goberno e o pobo ao mesmo tempo de castigarnos nas furnas. Pero o que non se pode é bloquear xa antes de comezar, antes de empezar o camiño. Entonces, eu creo que xa máis non o podo argumentar. Vin aquí con toda a confianza, creo que era de todas, de todo o grupo de goberno, a que tiña máis optimismo e máis esperanza. Pero, nada, pasamos a votar, este é o momento. Vou a... Ben, votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda rexeitada por 11 votos en contra e 10 a favor. Efectivamente. Pois este pleno remata aquí, creo que xa todo quedou dito.